Praias, mar, barcos, seguimos falando de emprazamentos así fermosos, podemos decir así. Benvidos a todos a este cuarto programa de Contra o Crono, xa sabedes, o programa de automobilismo da Federación Galega de Automobilismo. Estamos na 8ª edición do Rally de Pontevedra, como sempre tamén con nós, o director de comunicación da Federación Galega de Automobilismo, Andrés Cacharvite. Vaya plantel, vaya inscripción, vaya rally que se nos presenta por diante esta 8ª edición do Rally de Pontevedra, non? Sí, nas últimas carreiras estábamos falando de que resultaba difícil, non, mellorar o plantel de equipos, de pilotos da proba, e xusto nesta carreira, pois Jorge Cajiao, Iván Ares, preparando xa o Rally de Ourense. Creo que a data ideal, non sei o tempo como vai estar, pero parece que vai ser unha fin de semana entretenida. Volvemos a romper todos eses récords en cuanto a inscripción e tamén en cuanto a inscripción na parte de arriba, vehículos da categoría Rally 2 R5, o sea que interesantísima esta proba. Sí, nesta ocasión 141, non, entón xa é récord. Acertaron un suplente, un reservo, penso que é unha decisión acertada. 13 vehículos Rally 5, un World Rally Car, volven os World Rally Car o Campeonato Galego. É moito que ver. Abel Pampillón debutando, falábamos no Mariña de esa sorpresa. Era esa sorpresa que tiñas ti guardada dicindo. Tiña que contalo él, era a súa sorpresa, por eso falábamos que baixara un pouquiño a B, pero aí está, non? Un R5 máis liña seguida, penso que todos moi ledos do que vai suceder. A top 10 B queda casi un man a man entre os irmáns Iglesias, Tino Iglesias e neste caso Adrián Díaz, non? Sí, pero bueno, ao final vanse sumando pilotos tamén no que a outra parte da B, que penso que a parte positiva, e subimos os pilotos do Clio Trophy e da Challenge R2, que na única proba na que van coincidir este ano imos ver o nivel de ambas as dúas competicións. E tamén o que falabas, ¿no? Que estabas comentando así ao principio, esas presencias deses dous equipos tan importantes como son os de Iván Ares e Jorge Cajiao, estreando o novo Toyota Yaris do equipo Recalvi, que ven a rodar, como tamén estabas comentando, para ese Rally de Ourense, non? Dúas participacións moi interesantes, sobre todo para medir onde está o nivel do Campeonato Galego con respecto aos mellores equipos do Campeonato de España. Sí, tamén penso que é unha dúbida saber se sairán a rodar, a testear, a probar ou a competir contra Verdomás, Meira, Lamela e o resto de pilotos do campeonato. Ti xa sabes, cando xente se pon o casco, xa empeza o cronómetro a contar cara atrás, as cousas xa o de vamos a rodar, eu non o vexo tan fácil como solen comentar eles. Sí, é un pouco o obxectivo, non? Volver a correr un pouco de ritmo no asfalto despois do rally de terra. É un rally complicado porque, bueno, sempre che gusta estar peleando polas vitorias, pero hai que pensar que dentro de 3 días estamos facendo test en Ourense e, bueno, hai que ter a cabeza fría e facer o noso traballo que vimos facer aquí, que intentar mellorar e poñer todo a punto para Ourense. Si se pode loitar pola vitoria, ben, pero, bueno, sei que o ritmo no gallego é moi alto e se non arriesgas non estás diante, entonces, bueno, vamos ver como vai indo o rally. Sí, a verdad que empezamos moi ben, estou contento, véxome con ritmo, véxome pelexando en calquer sitio. Si que en Utiel, pois, quizás non foi o resultado que esperábamos, a verdad, íbamos con outra idea, pero bueno, hai días que están para ti, outros días que non están, e ese día pois non estaba para mí, non me sentín cómodo en ningún momento, quería correr e non era capaz, o que é un punto aparte ahora antes deste Rally de Ourense, o primeiro rally da casa, cun coche competitivo como o Toyota, non queda outra que intentar luchar a vitoria, non? Ese é o objetivo número 1, salir a pola vitoria. Sí, vimos aquí coa oportunidade de ter este coche na casa e a verdad que Chema, pois, como me dixo como está este parado, corre con el, proba, porque el xa lle tiña moitas ganas a este coche, o que pasa que, bueno, ao principio de ano pois surgeu o tema do Lancia, que en principio nos iba a chegar para o Rally de Ourense, pero, bueno, ao final
por X motivos non han fabricado, hai un retraso na fabricación, non chega a tempo, non temos fecha de entrega, entón pois decidimos salir en Ourense co Toyota e bueno, vimos aquí un pouco para facer test, nos sentamos aquí directamente co coche para probalo, ver as sensacións do coche e bueno, hoxe no Seidán foron moi boas, falta moito ritmo, moitos kilómetros, ahora hai que volver a aprender dun coche de cero, que iso é tamén malo para o equipo, para min, pero tamén bom, porque ao final aprendes a arreglar o coche para os futuros cousas que che podan pasar, non? Vai ser un test progresivo e bon. A sensación, xa te escoitamos algo que hai bastantes diferencias entre o Citroën e este, que nos podes contar? Sobre todo, principalmente, na estabilidade, non? Este, a verdade que un coche parece un car moi estable, sobre todo no tren traseiro, o C3 é un coche que va deslizando moito de atrás, tens que xogar moito con el, é delicado conducir, e a verdade que hai esa principal diferencia, non? O motor tamén, pois, hai algo de diferencia, pero, bueno, o paso por curva que ten este, digamos que é superior ao Citroën, o compensas con esa pequena potencia, non? Pero, bueno, ben contentos, o que decía, con ganas de poñerme o casco e empezar a sentar sentir o coche ben e probar. Venga, salida para Luis Vilariño. E o percorrido, 3 tramos, percorrido pouco máis de 100 km cronometrados, un pouco na liña que estamos vendo esta tempada. Eu creo que tamén nese sentido presentas interesante. Sí, están mudando os formatos dos rallies, treitos máis longos, de 17 a 8 km. Outra forma de ver os rallies, non? Estamos máis acostumados a treitos máis curtos, está sufrindo algún equipo para adaptarse a estes treitos tan longos, pero é o que hai, é o que toca esta tempada. Ano de probar e penso que está sendo un éxito, a verdade. Pois iso, Cerdedo Cotobade, Moraña Barro e Sanxenxo Meaño van a ser os 3 tramos desta 8ª edición do Rally de Pontevedra, que comeza, como diría o outro, en 3, 2, 1, adiante, imos con ela. Choiva no primeiro tramo, as previsións apuntaban a que o faría de noite, non pola mañá, cos vehículos chegando a Cerdedo e moitos deles coa equipación de neumáticos errónea. Difíciles nas que Jorge Cajiao daba a sorpresa, marcaba o mellor crono inicial do rally. E iso que ia en modo test. Iso sí, apenas arrincaba 3 décimas a un Dani Verdomás que dicía sentirse cómodo co coche e que viña a demostrar o forte ritmo que hai no Campeonato Galego de Rallys. 766. Sale. Derecha 9, ton y 10. Cambia a derecha 9, ton a fondo, con corto y 9, 120 para otra y 9, 110, frenos por dentro, derecha 5, cambia. Alberto Meira deixaba xa 9 segundos nesta primeira cronometrada e superaba por 2 a un Iván Ares que un tramo despois situaríase ás costas de Verdomás. Asumía desde ese momento o liderado da carreira, tendo en conta que algún que outro susto facíanlle perder 15 segundos a Cajiao e caer ao segundo lugar da clasificación. Meira era cuarto na xeral por diante de José Lamela, Santi García, Alberto Otero ou Antón Pérez. Sorprendía tamén un Miguel Galloso que co Renault Clio metíase no grupo dos 10 primeiros clasificados. No lado contrario, unha picada e moito tempo perdido deixaba a Luis Vilariño fora de carreira. Picada que tamén atrasara e moito na xeral a Daniel Remuñán.
ou saía de rodas, porque así tamén chegaba unha das usadas por Verdomás nesta primeira sección. Segundo bucle e repartición de mellores tempos entre Verdomás e Ares, que no seu intento por mellorar posicións cometía un erro e sufría unha saída de estrada. Afortunadamente sen grandes consecuencias, decidindo mesmo reengancharse para seguir completando kilómetros de test. Y ojo, poco tarde, derecha 93 menos, team final, 100. Y pocos frenos, poco tarde, izquierda 9 a 7 más rápida. 7 más rápida, volver 120, pronto de 9, tinga fondo. Polo demais, Verdomás reforzaba o seu liderado ata os 21 segundos sobre Jorge Cajiao. Meira estaba case que un minuto. De pronto, para horquilla, derecho 1, mano. Aguanta, salimos tope, 60 vistos. Izquierda 7 largo, 40 hasta rar ceñir. Pues seguido, ras en derecha 6, menos corto, ojo bota, 40. Zona de raíles. Izquierda 7 hasta rar. Logo de romper un palier que lle mantivo entretido na asistencia. Con todo, o de Vincio subía a postos de podio, un dos seus obxectivos visto a nivel da carreira. Con Lamela e Otero completando o grupo de 5 primeiros clasificados e Abel Pampillón ascendendo ao 10º posto na súa estrea co Skoda Fabia R5. Houbo traballo de adaptación no equipo de Mos, cambio de axustes e mesmo un problema co tapón de aceite. A atención tamén estaba na loita entre Lamela e Otero. O primeiro penalizaba 30 segundos, co que Otero estaba agora só 2 da cuarta praza. Na última sección non habería sorpresas. Cajiao facíase cos dous últimos scratch do rally, cos que recortaría a diferenza con Verdomás a 11 segundos. Con todo, o coruñés do Citroën lograba unha nova vitoria, a terceira da tempada e a que reforza a súa posición á fronte da clasificación xeral. O ritmo mostrado por Verdomás volve ser a proba de que sería un piloto con moito que dicir no nacional, contando cun vehículo a altura. A vitoria era unha cousa moi bonita, pero a nosa loita ao final era intentar sumar como sempre. Neste caso, pois nada, sentímonos moi cómodos desde o inicio, xa onte na primeira pasada polo shakedown sentíme moi cómodo, que a posta a punto do coche, eu sentíame cómodo conducindo directamente. Os tempos máis ou menos foron saindo solos, probamos, a verdad que probamos moitas cousas que non eran lóxicas, que sabíamos que iban ir mal, pero podían darse as circunstancias en algún rally que poderan pasar, e a verdad que proba-error, houve algún error de proba que non saliu ben, pero a verdad que contento co coche. Se cierra 3, moi lento, ceñir sucia. Vente, derecha se te corta, salimos tope, hasta la frente, tope 80. Meira tampouco tería problemas para manter a terceira praza e os puntos importantes na súa loita por un campeonato que se pon difícil tras este resultado, pero non imposible. Nós despois da avería de Lalín e de Noia indo liderando, son 2-0 e nos condicionan moito de cara ao resto do campeonato, non podemos cometer erros, Dani está moi forte e el ten margen de poder descartar dúas probas, nós non podemos meter a pata e por riba o se viu tanto Iván como Cajiao a por a cousa ainda máis brava, pero bueno, o campeonato é moi largo, hai que seguir pelexando. O cabo, José Manuel Lamela mantiña a cuarta posición, que ademais permítelle subir o segundo posto da xeral do campeonato por detrás de Verdomás. Alberto Otero remataba quinto por diante de Santi García Antón Pérez co Hyundai World Rallycar, Daniel Montoto, David Couceiro e Abel Pampillón, pechando o grupo de 10 primeiros clasificados. Tempo para falar de copas e trofeos. Na Top 10B, unha picada deixaba sen opción de repetir victoria a Adrián Díaz, na que ia ser unha das loitas máis complicadas, pois corría en casa dos seus principais rivais. Os mesmos que de principio a fin dominaron a categoría e reforzan o seu liderado na clasificación xeral desta copa. Izquierda vista fondo, acaban rasante dereito fondo, va dereita vista 4,
enlaza para izquierda 4, e acaba en rasante para izquierda larga 3, moi seguida de cruce dereita, un para atrás. 25. Vámonos. Os irmáns Iglesias non deron opción a Benito Puceiro e anotáronse unha nova vitoria na categoría. Adrián Regueira e Sergio Fernández na B, así como Óscar Alvaredo e José Manuel López na B+, completaban ambos os podios. A só 11 segundos dos irmáns Iglesias remataban Miguel Galloso e Carlos Guitián, dominadores tanto na Clio Trophy como na Top 10C. Na Copa Renault, tramo a tramo, foron ampliando a súa vantaxe, primeiro fronte a Ángel Vizoso. Outro dos pilotos bolseiros da Federación e despois frente ao local Guillermo Martínez, que ao cabo remataba segundo por diante de Adrián Torreiro. Sí, a verdade é que estuveron correndo moitísimo todo o día, tuven que ir ao límite, de feito tuvemos bastantes libradas no inicio. Na Challenge R2 a sorte non estivo ao lado do local José Manuel Pazos, líder ata o terceiro tramo do día cando tras superar o primeiro complicado bucle e algúns problemas eléctricos, a cousa quedaba nun man a man entre David Rivas e Jorge Pérez co Opel Adam. Y 4, doble, 90, frenar de 5 redonda y sucia, 70. Duelo agardado e que se decidía por apenas 8 segundos do lado de quen xa o pasado ano demostrou ser un dos pilotos para ter en conta. Non moi lonxe deles, apenas a 21 segundos, remataban Pablo Sánchez e Rubén Tourón, terceiros clasificados. Os dous de pola mañán estaban moi complicados e tampouco quixemos complicarnos. Escapouse-nos a CEA aí por casi 20 segundos, ainda non sei, creo que 17, non sei como quedamos, pero bueno, o objetivo era R2 e aquí estamos. Na Pirelli AMF, de novo problemas mecánicos impedían o que foi líder ao teu momento Dani Álvarez pelexar por outra vitoria. Ao contrario, a cousa quedou nun duelo entre Marcos San Román, que se subía ao campeonato no pasado Rally Mariña Lucense, e o pontevedrés Alexis Vieitez, que finalmente tería que conformarse coa segunda posición, pois o seu rival ampliaba a vantaxe aos poucos a partir da segunda sección. No seu regreso ás carreiras, Joaquín Pérez e Adrián Muñiz facíanse coa terceira posición. Parece que toda la mala suerte que tuvimos el año pasado, pues este año la estamos teniendo a favor la suerte, ¿no? O sea que bueno, en ese sentido encantado. Cierto es que al haber tantos inscritos y de nivel teníamos cierta incertidumbre de dónde podríamos estar, pero bueno, de manera regular, ya pronto de mañana conseguimos afianzar ese liderazgo y... Na AMF Orixe, un problema cun rodamento impedía a Samuel Graña sumar a que tería sido unha nova vitoria, situación que permitía a un emocionado Jorge Brella lograr un resultado que a sorte lle negou en máis dunha ocasión. Roberto Suárez e Cristian García, así como Gonzalo Val e Tamara Barros, remataban en segunda e terceira posición. Que pasa? Nós vamos todo o día correndo moitas veces con a man sola, porque a segunda salta a seguir, entonces pues, peleábamos o que podíamos. Despois de, bueno, varios sustos, intentar estar con el, chegamos aquí e isto é incrível. Levo sufrido moito para chegar aquí, levo toda a puta vida nestas carreiras. Digo ya meu irmán que falleceu fai un mes. Vai por el. No volante, loita rifada polas 3 primeiras prazas entre os Dacia Sandero. Gerai González e Alberto Rodríguez, gañadores da primeira cita en Lalín, tomaban a dianteira desde o primeiro momento. Ao principio fronte aos Lorenzo, Pablo e Eloi, e despois fronte aos Cajiao, Alejandro e Iván, os que se disputaron o resto de postos de podio durante toda a xornada. O piloto bolsero pola Deputación de Ourense levaríase unha nova vitoria. Os Cajiao gañarían a partir dos Lorenzo por menos de 8 segundos. Todos tuvemos unha lotería co tema da monta de neumáticos polo tema da climatoloxía
conseguimos aínda así unha boa renta con respecto aos demais rivales e bueno, agora ao final, pois, gracias a esa renta, pois, valeu de moito por todo o que pasou neste último bucle. A tempada animase, Verdomás é máis líder, Lamela sobe a segunda posición, en nada a seguinte cita, Rally Sur do Condado. Semanas axitadas as que vivimos últimamente no Supercampeonato de España de Rallys, onde en calquera caso nada parece mudar. A saída de Cohete Suárez do equipo Recalvi e montar a súa propia estrutura, Mario Cambio Abrupto non lle impediu acadar unha nova vitoria, a terceira consecutiva neste certame. Suárez controlaba a empuxe do seu paisano Diego Ruilova, de regreso con novo Lancia e co que estivo a pelexar a vitoria do Rally Ciudad de Utiel. Terceiro remataba o catalán Sergi Pérez, arrebatando in extremis esta posición ao madrileño Pepe López, logo de que unha picada e un peón complicasen a carreira do piloto de Hyundai, que desde o principio imprimiu un ritmo moi forte. Polo demais, non foi este o rally de Iván Ares. O piloto de Cambre quizáis agardaba máis desta cita en terra e ao final acadaba a quinta praza e puntos para o campeonato. Mais do mesmo no caso do coruñés Álvaro Muñiz, con menos experiencia en terra e que remataba sétimo clasificado. O campeonato chega agora a terras galegas. Ourense e Rías Baixas están preparadas para unha guerra sen tregua. Segunda cita da tempada no campeonato de montaña e segunda vitoria para o campeón en título. Jacobo Senín vencía na subida a Vilar de Barrio, nesta ocasión por diante dun retornado Alexis Vieitez, que de novo volvía a situarse ás costas do gran líder da montaña galega. Pouco máis de 8 segundos separaron a ambos os equipos nunha fin de semana tormentosa, con choivas e con calor. A terceira posición nesta ocasión era para Abraham Vázquez, que segue logrando bons resultados coa Barqueta Osela. Cuarto e primeiro carrozado, nin sequera unha pequena saída de estrada impedía a Jorge Pérez ser o gran dominador da categoría, na que Fran Casqueiro e Jonathan Álvarez, por apenas unhas décimas fronte a Javier Carballo, completaban o podio. Pisco Ventín tamén suma e sega no apartado de Carcross, dominando a categoría por diante de Beni Porto ou Martín Torres. En regularidade, Fernando Ferreiro e Antonio Martínez lograban a vitoria nesta proba.
O Campeonato Xunta de Galicia de Slalom deu comezo co Slalom de Aspontes, a única proba do certame que se disputa nun circuito permanente. Xornada con moito público e 83 equipos na liña de saída. No Deportivo, o mellor foi Pablo Castro, os mandos deste Citroën AG. Castro, nunha excelente primeira manga, avantaxou en apenas 3 décimas a Iván Picallo, vixente campeón da especialidade. O terceiro lugar foi parar nas mans de Anxo Lariño, xa habitual dos postos de cabeza no certame autonómico de slalom. Completaron os 5 primeiros clasificados Miguel Cela e Aitor Fornos. O primeiro entre os debutantes foi David Rodríguez. Francisco Rodríguez foi o primeiro júnior e Eva María Caride, a primeira na categoría feminina. Así rematamos o Controcrono. O programa da Federación Galega de Automobilismo estará de volta co Rally Sur do Condado.